Os traballadores dos parques de bombeiros de Chantada, Sarria e Monforte na súa totalidade denunciaron hoxe en Lugo a empresa que xestiona o servizo por desconto salarial abusivo en folga. Fontes dos traballadores sinalaron hoxe que non avanzaron nas negociacións coa concesionaria e que nesta semana verá unha nova reunión do comité. Entre tanto, os grupos políticos da Corporación Chantadina fixeron balance da última sesión plenaria na que se levou adiante a moción de apoio e solidariedade cos bombeiros. Os traballadores expuxeran a súa problemática laboral no pasado pleno e conseguiron o apoio maioritario, coa excepción do Grupo do Partido Popular, que se abstivo na votación. No documento que recolle as reivindicacións dos bombeiros, pedíase que o Concello inste a Xunta e Diputación responsables do Consorcio de Parques Comarcais para que se solucione o conflito laboral que os traballadores manteñen con Natutecnia. Os bombeiros queren mellorar certos aspectos como a cobertura económica das baixas laborais, entre outros puntos, dentro da negociación do convenio colectivo. Ata aquí todos os grupos da corporación estiveron de acordo. No que non concordaron os populares foi na proposta de que a xestión do servizo se faga de forma directa dende a administración, tal e como explicou o voceiro Ramón Fernández Reynoso. Non en principio, estudámonos no, no tema dos bombeiros. Unha, porque ningún portavoz dos bombeiros falou con ningún dos concejales do grupo do Partido Popular. Si é verdad que falaron, en principio, para decir que iban a trasladar unha moción co presidente do partido. Pero, bueno, nós tampouco sabíamos promiudo cales eran os motivos, aparte dos que viñan expostos na na propia moción, entonces nós vinculámolo máis a un tema de cambiar, digamos, os contratos que eles teñen de servicio pois, de bombeiros e pois é, é, máis que nada foi o motivo de nosa abstención, non? e nesa trasladábanos que levaban tres anos funcionando e en tres anos que había deficiencias no servicio eso tampouco se trasladou ao, Concello en ningún momento tampouco houve ninguna iniciativa por parte do, do, dos bombeiros pois desa parte efectivamente vocacional non de axuda a sociedade pois poder facer algún tipo de charla algún tipo de cursos para axudar aos veciños de Chantada pois a estar eh, máis seguros e mellor entonces eh, pareceu non simplemente unha do da parte dos bombeiros, pois querer modificar os contratos, e nós o que seguimos sí quelles eh, trasladamos foi pois, que se sí a empresa que leva o parque de bombeiros ou eh, o contrato non se está levando dentro das eh, formas e dentro das condicións que se pactaron no seu día, desde a Xunta de Galicia e tamén desde a Diputación de Lugo, pois estamos dispostos efectivamente a defendelos como se foran outros cidadanos eh máis de Chantada no seu día a Xunta de Galicia e a Diputación de Lugo pois eh, pensaron en montar un parque de bombeiros na comarca de Chantada baixo unhas determinadas condicións e baixo unhas determinadas formas de funcionamento eh, que sean mellores unhas ou outras, pois eu non teña capacidade para decirlo. O que si está claro é que se aceptou naquele momento esa parte, non? sobre todo a parte pues, dos bombeiros, a parte do funcionariado de bombeiro, pois aceptouse ese momento aquelas condicións, eles sabían as condicións que había, e entonces pois eu, se si non hai ningún tipo de cambio nas condicións aquelas e se están cumplendo, pois eu non vexo maior reclamación. Si por outra banda se cree que efectivamente a labor de bombeiro e a seguridade dos Ciudadanos con outro tipo de contratos, pois podría estar, pois, eh, mellor, pois, bueno, pois será forma de falalo, pero non creo que sea no Concello de Chantada, non? Os de INTA apoiaron os traballadores e confían na negociación coa empresa, tal é como apuntaban algúns medios estes días. O grupo dos non adscritos e a portavoz socialista sinalaban a importancia deste asunto para os cidadáns de Chantada un servizo que debe de ser un servizo para toda a cidadanía, non? E estamos a ver como desde as empresas, que todos sabemos que o fin das empresas é ganar cartos, e están ganando cartos pois, pues, a conta de a mellor da seguridade de todos, non? E iso foi o que nos explicaron ali os, os bombeiros, moi moi amablemente, ademais. Deu lle o alcalde pois, pues, a, a, a posibilidad de falar, cosa que me pareceu pois, o sea, un aplauso para o alcalde neste, neste tema. E... E, e, bueno, nos explicaron e demos o apoio tanto o noso grupo como o compañera do Partido Socialista e o propio goberno. Non? Nos apoiamos estas reivindicacións, pero mentira que ves un pleno século XXI se sigan pelexando por depende que, que cousas dentro, dentro das empresas e logo pola seguridade de todos. Non? Nos parece importante, pois, por eso fixamos o apoio a este, a este tema. Non? Eh, o que eles mesmos, os bombeiros, relataron o outro día no pleno, parece nos que tenga suficiente relevancia e importancia para que todos os grupos eh, políticos os apoiaramos. Non se trata somente de que eles estén traballando nunhas condicións que non son as máis aceitadas, senón que tamén se puxo en cuestión que o servicio se este eh, levando a cabo eh, como se debe levar. E isto xa afecta absolutamente a todos e cada un de nós. Eh, polo tanto, nos eh, apoiámoslos nas súas reivindicacións e lles dixen ademais que se algunha vez necesitan ir á Diputación, pois pues eu mesmo me brindei para acompañalos e apoialos en todo o que les reivindica.